Este tema dá moito de si, non sei se nos dará tempo de tocar algún tema máis, pero bueno, tamén é certo que foi o tema de gran actualidade desta semana, porque estábamos o tema estrella. No, e que estábamos falando tanto deste tema que ahora por fin xa temos unha resposta, había esta quiniela que Chema, como decía, pois xa o dixo dende que se fixo o pacto que nunca se iba a facer ese traspaso. Eu tamén o dixen, o que teñen que facer bueno, eu non estou de acordo con Chema no tema de que non valen para nada. Foi moi categórica, pero é unha forma de falar políticamente, é unha forma de falar, é dicir que non, amigo, eu que teñen que facer unha reflexión, o que teñen que facer unha reflexión igual, sí, é dicir, os militantes socialistas do Concello do Carballiño, que imagino que serán eles os que van propoñer ou votar ou elixir o novo alcalde ou alcalde, bueno, novo, o candidato ou candidata para a alcaldía, é eso. Que é o que queren? Vale, que é o que, porque igual aí sí, de todos modos eu creo que os concellos actuales son válidos, para mí son válidos, dependentemente do que sucede agora, que bueno, é unha cuestión de credibilidade política. Pero bueno, o que falamos antes, como te podes presentar co que fixeron agora, como faz, como podes decir que son pero tampouco sabes si se van presentar, que igual porque non tiene su credibilidade que podes salir. Bien, pero Manolo, si tes aspiracións políticas, as que sexan, o que non, posibles, o que non van a arriscar é que os voten do partido, lógicamente. Que perdes credibilidade política ahora de... Pero que, a ver, se non están de acuerdo, perdona, Chema, se non están de acuerdo con Paco, que aí, tú sábelo como a mí, que non están de acuerdo, que tal, por que non collen agora e non respetan ás veces ou din, non vamos a respetar o tema de voto nas mocións, faz un pouco dicir, no, aquí estamos, Paco, no, isto non é así. Pero sabes por que non fan, Peña, sabes por que non fan, Peña? Ás veces hai que dar un golpe na mesa. Peña, non nos van a votar por eso, dígame. Sabes por que non fan eso? E cho digo porque mo dixo unha persoa da que estamos falando, porque como son 2 ou 3 tampouco consiguen nada. Como que non consiguen nada? No, bueno, se non respetan, porque Paco está expulsado. A única persoa que o fixo... Non entramos en eso outra vez. A única persoa que o dixo, Paco dixo outro día que tiña o expediente aínda sin resolver. Pero é certo, está paralizado. Por eso non vamos a abrir ese debate. O debate, si, por exemplo, Alberto, Silvia collen e din, non, mira, nosotros non estamos de acordo, nos vamos, seguiría gobernando igual PP-PSOE, non? Vale, pero a ver en que situación quedaría o PP, ou o seu PSOE aquí. Pero en que situación quedarían eles? A ver, pero en que situación quedarían eles? Quedaría o Diego, porque eles serían coherentes, coita, eles serían coherentes e non lle dar a alcaldía ao PP, son coherentes, dicir, non lle damos, non facelo. Vale, non lle dá, en que situación quedaría Diego? Tería que retratarse el. Tería que se retratar Diego, ou non. E a ver, pero que aquí o que se trata, e o que dixemos fai moitas veces, hai que salvar a Diego. Porque Diego foi o único que non dixo nunca, ni aquí, ni allí. En as reunións non estaba. Queda un ano, eu creo que ahora, mira, ahora sair o que tiñan que facer. Bueno, ahora queda un ano sair da mellor maneira posible. Ahora xa está. Eu discrepo, eu creo que en este momento, para, digamos, que haxa unha apreciación de os veciños e as veciñas de que esta xente solvente, aí ten que haber algunha dimisión, algún que se vaya para non adscritos. No, é que hai unha cuestión que tú non podes estar dicindo na rúa. Pero crees que eso non vai pasar ou non? Eu espero que algún que sea valiente, que teña valentía. A política hai que tomar decisións. Mira, eu saquei un mal resultado, o Bloque sacou un mal resultado, dimitín pola noite. Sí, esa é dignidade. Dimitín esa mesma noite. Esa é dignidade. Porque asumín en primeira persoa. Entón a mí non me vale dicir no bar, ai, que mal está, que o Pepe se comporta... E depois hai outro aspecto fundamental. O que está chovendo a nivel estatal do enfrentamento do PSOE co PP, é dicir, isto non é unha leiriña de cuspedriños da vila, da riba, é a primeira vila despois da capital. E se realmente un socialista ou hipotéticamente socialista non entende que está facendo unha coalición contra a natura cos seus enemigos, bueno, enemigos políticos, contrincantes, rivales, enemigos. No, se entiende. Bueno, me entendendes perfectamente. Eu esas coalicións por vendo Carballiño, a mí me parece unha auténtica. No, e ollo, si falas con xente socialista da comarca, a ver, públicamente o dixo Lorena Peleteiro, pero hai máis socialistas da comarca que non lles parece ben. Pois que se manifesten, os abaixo firmantes militantes do Partido Socialista, estamos en contra deste atropelo democrático. Por lo tanto, todas estas justificacións,
hai unha razón fundamental. Paco Fumega é o tío que mellor parado sale de sempre. Pero todas esas titiritadas colaterales es que van vir millones porque resulta que se non facemos isto, primeiro, oiga, están lesionando as bases da democracia. Que pasa? Que entonces resulta que non estás ao lado do Partido Popular, non te van a mandar nada. Bueno, sabes que aconteceu históricamente isto. Sí, pero si estou de acordo que é así. Migajas. Pero estou de acordo que así, pero que tú asumas. Que tú asumas isto. Sí, igual non tiñas que haber dito con esa meridianamente claridade, non? Claro, entonces eu creo que é unha desgracia democrática a que estamos a sufrir aquí. Para min é unha decepción. Eu esperaba, primeiro, que dentro da anomalía do pacto que se cumplira. O Partido Popular, se o PSOE é o máis culpable democrático, o Partido Popular é un tío que se baixou os calzoncillos. Tú esperabas que se posen a oposición, o Partido Popular aquí. Pero vamos a ver, o Partido Popular non ten ningún problema en coller e dice, señores, non se cumpliu o pacto, nós fomos, coherentes co que fixemos ata agora, despois nós podemos facer os matices que consideremos. E cal credes que é o motivo de que tomasen esa decisión? La ruta del canapé. La poltronita y del canapé. O que decía Tato, serán varias razóns, tampouco temos que enfocar nunha sola. Haber razóns, para empezar, igual non estaban todos de acordo. Claro, cada un terá as súas razóns. A ruta do canapé e a pouca consistencia ideolóxica de pertenencia a un partido de esquerdas. Isto que me estou pensando no Partido Socialista. O Partido Popular, que máis lle dá ao Partido Popular? Cada un terá as súas razóns, esgrimirían as onde a terían que esgrimir e tomaron a decisión de seguir. E tuveron que, imagino que taparían a nariz e dixeron, pois imos seguir como estamos. Bueno, queda un ano, son varias razóns, non hai unha sola razón, nunca hai unha sola razón. Acabades de poñer o exemplo de Lugo, vale? Bueno, de Lugo xa aí a dignidade está por os chans. Pero a señora Rigo, creo que chaman Rigosa do Partido Socialista, se marchouse do Partido Socialista, pasou nunha esquita, é unha auténtica canallada. Pero se tú dices que é unha canallada, o que estás fendo en Lugo, non podes facer atenuantes aquí. No, e logo, por exemplo, eu recordo tamén que, por exemplo, Rosa Fuentes en algunha ocasión nos plenos discrepou abertamente, non querendo votar o mismo cos compañeiros ou incluso dicindo que non estaba de acordo con Cerda. Saliu o tema cando foi o tema da Avenida do Balneario, cando foron as farolas, que dixo Pepe, esta é unha decisión primeiro da corporación, claro, a oposición dixo, no, e dixo, do goberno, do equipo de goberno, e dixo a Rosa, no, porque aí tamén aí xa veremos, porque aí pediron ya quen firmou. O que pasa é que lógicamente o de sempre, os trapos sucios se lavan dentro, non van a salir a discutir a un pleno entre eles, eso entendémolo. Pero mira, hai outra cosa, a única justificación que dentro do marco dunhas posibles eleccións pudera darlle crédito a este cousa atípica de goberno tal, é que dicen, pois chegaron aquí e hai tal cousa, fixeron, viñeron, non sei que, isto, non sei que. Que hai aquí? E eses 30 millóns dos que falaron? Pero se dixo 30 millóns como se dice 300.000 millóns. Podo dicir algo positivo. A ver, algo positivo. Podo dicirlo, porque aí é tal. Igual me desvío un pelín. Rectificar é de sabios. Onte dirme unha nova que me aledou personalmente. Lembrádevos o proxecto de Espiñedo, que foi un crítico co proxecto de Espiñedo, da ampliación de Espiñedo, que dixen que se perdeu unha grandísima oportunidade de facer ali unha instalación deportiva. Mudouse o proxecto. Ao final dironlle razón á oposición. No, a oposición lle diron a razón, diron a razón a min. Mira, que curioso que dixera eu na tertulia, que foi unha casualidade. Pero ensinarme o proxecto gustoume, vais a cometer ali unha serie de infraestructuras deportivas. Aparte son 21.000 metros cuadrados, 5.000 de aparcamento, 3.000 da grada, máis... Pero espera, deixame rematar, que vou rematar. O que dicía, sabes que foi moi crítico, que era unha oportunidade perdida de facer a instalación. Pois mira, está proxectado, lógicamente, pero é un bo comenzo. Hai proxectado un campo de fútbol 7, un campo de voleibol, un campo de tenis, un campo de pádel e un campo de baloncesto. E 5.000 metros de aparcamento. Eu, de verdad, cando mo ensinaron, tuvenlle que dicir, pois mira, chapó, porque eso é de rectificar, porque o proxecto anterior non me gusta, porque se perdía unha grandísima oportunidade. Aparte que a zona encántame, é un enclave perfecto. Pois hai que reconocer
que neste caso non sei quen tomou a decisión, evidentemente non creo que fora por escoitarme a mí na tertulia, porque non teño ese poder. Espera que che vou explicar, porque está... Bueno, pero estás de acordo ou non nesto? Un pleno, houve unha moción, e dixeron que se iban facer ali, agora non me recordo os metros, que só se podía facer, aproveitar por metros para facer a grada. Sí, son 3.000 e pico metros cuadrados a grada. Nunha moción, que ca espacio como foi cando dixo, porque non se aproveitaba todo o terreno, e se facía ese proxecto que tú estás dicindo, eso foi nun pleno que houve. Ya, eles reconoceron que só se iba a facer a grada, que só se iban a utilizar. E agora cambiaron. E agora cambiaron logo, pero eu ese proxecto non o vin. Bueno, eu vin un esbozo. Pero onte houve unha moción das infraestructuras deportivas como estaban, o equipo de goberno non lles dixo nada. Bueno, non dixo nada. A ver, dixo que estaban traballando na modificación do plan xeral para poder facer a ampliación. Non dixeron, pero vamos a ver, estou non dicindo como Víctor Tato, porque teño díronme a min, non sei se unha primicia ou unha... Pero que valen os plenos logo? Será para informar eso comenta yo o grupo de goberno porque non lle facilitou esta información á oposición. Por eso que estou dicindo eu. E a mí non Escoita, a mí non me facilitou ningún quen fora, ningún membro do grupo de goberno, vale? E despois quero facer unha crítica, que xa son pesado con esas críticas, pero onte teño que dicilo. As papeleiras, unha que hai dúas en concreto, que non teñen sentido de ser. Unha, a que está na fábrica do papel, e outra que está no Muiño das Rosas ao inicio da ruta. Están a tope as papeleiras, dan moi mala imaxe. Porque ali, lógicamente, non van recoller. É mellor retirarlas, xa son que son pesados, pero retira, porque das moi mala imaxe. E xa deixo falar aos meus compañeros. Rematando xa, veña, Peña, rapidamente. Non estar falando todo o proxecto, oxalá veñe ese proxecto por Gravalliño e aplaudireino. Non é oxalá este proxecto, está redactado. Vale, que este redactado. Eu espero que non sea o tamén aquí Marco Pollerto da Alfeira. Que tamén estaba, non? Tamén estaba, co aquel vídeo que costou 15.000 euros, a dicir así. Tamén son cousas distintas. Aquilo a mí pareceume tamén un brindis ao sol, botar fuegos artificiais. Isto, digamos, é un primer, para min, é unha primeira pedra, se pode dicir así, ou un primer comenzo de algo para min que sería interesante. Oxalá veñes o pa aquí e veña, aquí está este proxecto. Non, vais a cometer, é un proxecto que tens que aprobar en pleno que diste, porque tens que modificar urbanísticamente. Vale, pero eu que estou dicindo. Bueno, pero non é o mesmo decir que vas poñer aquí un estadio de 7.000 persoas que facer acometer esta obra. Pero eso venderon unha bomba a platillo, non venderon unha bomba a platillo, e gastaronse 15.000 euros naquele proxecto. Me parece unha exageración. E agora, oxalá, e veñan con ese proxecto e digan, aquí está este proxecto, pesto, e aquí está a financiación. Non veñan e digan, aquí está isto, pero despois xa, como a todos os proxectos que presentaron outro día. 30 millóns, pero a pasta non hai. Chema, algo que engadir para rematar? Simplemente para rematar un pouco que a miña decepción xa non é a título persoal, eu vou seguir tendo boa relación ca xente, pero políticamente para min é unha gran decepción, é dicir, é máis, en este momento insisto en que os homes e as mulleres do Partido Socialista, ou que foron na lista do Partido Socialista, é dicir, non quedan moi ben paradas, é dicir, porque de alguna maneira estás avalando as políticas do Partido Popular, que non digo aquí que en Carballiño non falo das persoas, pero es que tamén eses concelleiros e concelleiras son de Partido Popular, me refiro, son corresponsables de as políticas que din a nivel do Estado o señor Feijóo, o señor Tejado. Sí, por eso a veces non coincide. Tejado e compañía. Entonces, cando andas de prioridade nacional, é dicir, que é un comportamento fascista, si tú, en este momento aquí, avalas unha organización política que está moi cercana a Vox, pois meterse en vos ya definitivamente, os del PSOE. Olvidouche decir ta. Bueno, hai que recordar, recordar... Claro, dixeches vos, vos, o domingo é o día de la madre, non? Da nai. Sí. Hai que felicitar a verdade, aquí nos vamos a olvidar, Ai, mira, Peña, que ves ten razón, Víctor, que Peña é un pensivo, mira que amoroso, felicitando as nais xa en víspera. Bueno, eu desgraciadamente non podo facer iso, pero bueno. Pero podedes felicitar a todas as nais. Eu felicito a vos as nais por realmente a nai da miña filla. Por ejemplo. Claro, a nai. Sí, Ana, xa para rematar, veña. Nada más decir que
que bueno, que no hay muchos cambios, que vamos a esperar, que el proyecto de la Uceira, que ojalá se haga, o a ver si al final va a llegar creo que Uceira... No, o de Espiñedo. A ver si es verdad que llega dinero de algún espero lado, que, mira, cando presente, imagino que presentarán públicamente ou se irá a pleno. A mí personalmente gustoume, estou onte aledeime desta nova. Yo lo apoyo, pero espero que se haga realidad. Bueno, moi pronto. Bueno, pois nos quedamos en tempo xa, que nos estamos pasando de tempo e xa sei que isto daba para moito, vamos ter que pedir que nos amplíen a tertulia 2 horas, que a damos feito ben. Quedan moitos temas, os vemos para a semana. Graciñas. E vamos ter tempo para falar desto tamén. Desde un gobierno